ser natural. Silencio total, claro, correcto. Sí. No. Perfecto. Hola, soy Alejandro Ramos. Eu son Pablo Rubal. Estamos aquí para entrevistar a Xosé Antonio Touriñán. Xosé Antonio, nos podes dicir que foi o teu primer contacto coa comedia? É dicir, un momento en concreto no que intuiches que a comedia era unha habilidade conxénita túa? A verdade é que non fun consciente realmente nunca hasta que vin rirse alguén en frente miña e subido a un escenario, quer decir, non era deses típicos rapaces que están todo o día de gracias facendo chistes e todo, senón o que me coñece podría decirlo e confirmalo que, bueno, son un tipo máis ben normal, máis ben seco, e a canto máis me fago maior, máis aínda. Cando era un rapaz era máis, non sei, eu creo que a comedia, supoño que a levas dentro, eso de faste ou estudias e preparas, algo tes que levarlo dentro. Xa algunha cousa me pasou cando era rapaz, digo, ao mellor vallo para cómico, porque os demais reíanse de min en certas cousas que fixen, pegueme moitas hostias na bicicleta, desde eso hasta que unha vez no colexio, pois, xogando a escondernos, acabei encima dunha merda dun can, do conserje do colexio, e iso, non sei, a mí non facía ninguna gracia, pero mentre lle faga gracia ao resto, pois, eu creo que aí está a comedia en cada un, non sei. A raíz do suicidio de Robin Williams o pasado ano, comezou a falarse moito de que para ser cómico é necesario un certo pouso de amargura. Ti consideraste plenamente feliz ou dirías que vives un pouco atormentado tamén? Eu non vivo atormentado, eu creo que vivo tan ben que aburrome e daquela hai veces que pues, como eso que el fala, non sei se é pouso de amargura, pero que sei, que te rayas a cabeza, que andas como medio triste, agobiado. Crees que é certo iso de que a maioría dos cómicos son persoas infelices ou é un tópico máis incerto? Eu creo que hai bastante de certo neso, non sei, no meu caso non é que sexa infeliz, é o que digo, como tes moito tempo e vives ben e tes un traballo que a verdade que é divertido e que a xente lle gustaría a moita dela estar no teu sitio, eu creo que iso tamén leva a esa infidelidade, infelicidade, non? Pero eu creo que a maioría sí, na súa vida privada hai ese toque de... podo contar o que queira, non? Sí. Son anécdotas estúpidas, pero cando empezaba a facer cousas destas con un profesor italiano, con Carlo Colombaiani, que era unha familia de payasos, pois como, non sei, do circo de toda a vida, era un señor maior que estuvo aquí traballando con nós 2 anos ou así para un espectáculo que facíamos. El contaba unha historia sempre de unha muller que iba co seu home médico e dicíalle: doutor, mírame aí o home, míreme por favor, porque está super triste, non sabemos o que lle pasa, está amargado, vivo amargado. Pois o médico dáballe, pois primeiro dixolle: tes que ver esta película, tes que ver outra, hasta que o mandou ir ao circo, porque estaba o circo, tes que ir ao circo, que se que é un payaso moi bo. E a señora dixo: non, doutor, é que o meu home é o payaso do circo, mire a ver o que lle podemos facer, pero é imposible. Eu creo que iso levamos os cómicos, ese punto de tristura todos dentro. Estou de acordo con Colombaiani, que xa morreu, e era un tipo, a verdade, moi interesante. Vale, falando un pouco da túa trayectoria, teño entendido que estudaches filoloxía galega, entraches nesta carreira por vocación, cales eran as túas aspiracións ou as túas motivacións? Pois entrei en filoloxía galega porque era a segunda opción que tiña no que eu pensaba que quería ser de maior. Bueno, que pensaba, que sei, pois son unha época que non sabes ben nin o que queres, nin o que che gusta, nin se queres drogarte ou non, ou beber, ou cantas cervezas és capaz de beber, imagínate para escoller unha carreira para o futuro. Era a segunda, a verdade é que a miña primeira opción foi facer Belas Artes quería facer Belas Artes en Pontevedra, o que pasa que o día da proba de acceso, pois, levou a miña nai que ainda non teña carné de conducir e iba borracho ainda do día anterior. E tuve que ir porque non fui capaz de facer. Eran 2 probas, fixen unha, mareábame, tiña esas síntomas de resaca. Fuches de resaca, un exame? De resaca, cheguei para coller o coche na Coruña e ir hasta Pontevedra dormindo, pero cheguei eso ás 7 da mañá e salíamos ás 8 para ir pro examen e un pouco borracho, bastante de estar toda a noite. Non me sei ben e despois colleronme en filoloxía e acabei por respeto aos meus pais.
Non hai que estudara tampouco, copiei moito. E, ainda que non se pode admitir isto nunha carreira, que xa somos homes e persoas adultas, non como no instituto, miña madriña eu creo que copiei máis que en ninguna época da miña vida. Sigues interesado en temas de filoloxía ou algo que deixaches atrás? Pois interésame igual que outras cousas da vida, pois depende para que, quero dicir, non excesivamente, non? Os temas de filoloxía, polo menos, poden interesar máis ou menos cousas da literatura galega e, sobre todo, a lingua, porque é a miña lingua. Quero dicir, é iso, e agora non está pasando por un bom momento, é como que cando tes alguén da familia que ten achaques, pois hai que estar aí ao seu lado, entón pois é o que me interesa realmente. Supoño que estudando esta carreira estarías interesado na literatura. Nos teus tempos de estudante ou agora eras un ávido lector? Pois non era tiña moitos amigos que lían moito, que me contaban. Son máis ávido, e gustame moito máis a oralidade, que me conten, que hai que ter que lelo eu, sabes? É como as pelis, prefiro velas que ler os libros. Pois é así, non. Pois quizá fora da época da miña vida onde máis lín, por suposto. Xa non só o que me mandaban, había alguna rapaza que che gustaba ou tal, e era que tiñes que facerte interesante. Pero nunca foi un tipo que lera moitísimo. E, por exemplo, as túas paixóns, consideras que atraeche máis o terreo do cine e da música, agora mesmo? A mí máis o cine, porque o cine é todo. O cine é literatura e música, eu creo que o cine engloba todo eso. Se te diga que escoller moito máis o cine que a literatura, ou que, non sei, ou que a música, quer dizer, todo vai no lote, non? Pero o cine é unha cousa que aí dentro vai todo. Por exemplo, xa que estamos no tema, para non preguntarcho logo, tes algunhas películas de referencia, algunhas das túas películas favoritas, directores? Algunha comedia, non sei se te interesa o xénero. A min gustame moito de moitas cousas, e gustame cousas tan distintas como, que che diría, La vida es bella, como comedia, como As de Tatí, que non teñen nada que ver, igual é un pouco ñoña, como Con falda así a lo loco, como Miss Sunshine, como se chama? Sí, Pequeña Miss Sunshine. Pequeña Miss Sunshine, que sei. En comedia, pois, hasta gústame Airbag, non podo dicir que gústame Torrente, gustoume a primeira. Sí, como a todo. Non sei, foi unha sorpresa, quero dicir, gústame e sígueme parecendo cómico porque levar ao cine a tantísima xente e poder facer que durante unha hora te rías, para mí xa é chapó e nin gollas nin hostias. Ese é o mellor premio do mundo. Pero son cousas moi distintas, non son tampouco demasiado, igual que non lía en exceso, nin teño grandes mitos da literatura, tampouco do cine. Pois desde, non sei, gustame Tarantino, gustame cousas moi distintas. Supoño que, dedicado á comedia, terás algúns cómicos de referencia, tanto galegos como españois, como incluso estranxeiros. Podías nomear algún? Esta é unha pregunta que nunca me fixeron, sorpréndeme, xa me avisastes que iba a ser unha entrevista que nunca... Somos uns alternativos. A verdade é que é totalmente alternativo. Cómicos de referencia, pois os que vimos todos, igual que eu creo que ese punto mitómano non o teño con ninguén. Teño referencias, quero dicir, Gila quizás sea o que máis me gustaba, quizá, pero desde Cruz y Raya, Martesita, co que medrei, todo cos que medrei, hasta o cine, hasta xente daqui, despois eu, quero dicir, as miñas referencias reais de agora, pois é Carlos Blanco, Miguel de Lira, para mí son tan grandes como os outros, como a Chaplin, como a Tatí, o que pasa que naceron aquí. Quero dicir, son referencias porque son os grandes cómicos do teu país. E os outros de España, os outros de Europa, e son referencias porque son as que viche e as que tes. Seguramente habría grandísimos cómicos en teatros e en locales pequenos e tal que nunca chegaré a ver e que serían magníficas referencias tamén. Creo que nos teus inicios colaboraches na Sala NASA. Nos poderías contar como foron as túas experiencias cos Chévere?
Pois ven un pouco con isto, non? Era como unha cousa que non podías poñer os pés no chan desto de que te chaman Xesús Rou, Miguel de Lira, tal, ven aquí a facer algo. Son a xente que sempre viche en televisión, no teatro, eu quizá unha parte importante de que eu me dedico a isto, a culpa teñen a eles, de cando eu vin Río Bravo con 11 anos, dixo, isto mola, o que pasa que eu despois fixe no colegio e morría de vergonza e dixo, non, isto para mí non é, prefiro ser futbolista. Pero imaginadevos, pois, que xente que admiras ou que son referentes, como falábamos fai un momento, pois che din, vente á nosa casa que temos unha festa, porque eu, quero dicir, participei nas ultranoites con Marcos e tal, ven á nosa casa que temos unha festa e veña, facede aí o que vos apetece, e encima o público, pues, bueno, con a acollida guai do público, a verdad que a xente era un ambiente, cando era na NASA, eu agora a Ramallosa nunca fui un anteo, pero cando era na NASA un ambientazo, e era todo a favor, a verdad que era moi Tiña o componente de que era como unha especie de traballo colectivo, onde se reunían un montón de cómicos, un montón de actores, e cada un facía a súa peza, e como que estabades moi conectados, moi networking. Eu creo que a conexión facía o espacio. Polo menos nós que non somos de Santiago, nin tiñamos unha relación digamos, de todos os días con eles, non? Hai moita xente do teatro, do cine, da tele e tal, que era unha relación diaria, ou non digo diaria, semanal, que tocaban moito máis a NASA. Nos viñamos nin da Coruña, dunha aldea aí de Carral, ao lado de Carral, dous chavales que estaban pintando a mona na televisión, antes por aí por os vales e por tal, que levaban 2 ou 3 anos, que agora empezaban a facer algo na tele e que tiñan algo de gracia. Pero non era todo moi enfiado no sentido de que eles construían unha gala con pezas de fora. Igual o exemplo non é o adecuado, pero ti imagínate o Luar, é Galloso e su copresentadora, que depende da temporada lle poñan ao lado, e van xuntando pezas, non? As ultranoites da NASA eran unha cousa parecida, hasta por aí deben levar os mesmos anos, 20 anos ou 25 de Luar. Ultranoites fan 25 anos, creo que lle deron a idea a Galloso e a Manolo Abad para facer Luar, e Luar, en vez de traer a Mofebefa e non sei que, pois trae a María del Monte e a estas outros artistas, outros payasos que hai polo mundo. Pero eu creo que o facía o sitio e eles mesmos acollente como se fores unha familia, o que facía que todo parecera, pero eran pezas de sitios moi distintos, de cousas moi distintas. E poderías contarnos cal foi o teu primeiro traballo, a tua primeira experiencia en televisión? En televisión, a miña primeira experiencia en televisión, eu creo que foi, é que non recordo ben, pero creo que foi facendo de Mucha Nucha en Supermartes. Nós actuamos en Supermartes, en 5 ou 6 Supermartes, e despois acabamos con Supermartes, xa o quitaron. E cando nos chamaron do Luar, dixeron, seguramente acabaremos con Luar tamén, pero non fomos capaces. Eu creo que aí. E solo, nun programa que se chamaba Perdelo Todo, facía unha cousa extraña, un personaxe que era como a voz en off daquel El Precio Justo, sabes? Aquel que falaba co presentador combatía. Facía unha cousa así, pero víaseme, e despois facía o gaiteiro de Texas, nunha das probas, que era un tipo que cantaba e unha cousa rara, comedias. Falando dos teus personaxes de Mucha Nucha, que está encadrado máis ou menos nun tipo de humor aparentemente branco, pero crees que na súa concepción houve un intento de sátira social de algún tipo? De parodia? Pois eu creo que hai todo. Un pouco de todo. Podes repetirme a pregunta? Sí, é unha pregunta de Pablo que formulo eu esta vez. Si, na súa concepción, cando os creaches, tiveches unha intención de facer unha especie de sátira social, non? Cando as creamos, eu creo que non éramos moi conscientes do que queríamos facer. Créase por encarga dun colega para un día das letras galegas, de facede algo e tal. Nos facíamos teatro no instituto, na laboral, que era onde estábamos xuntos. E non sei como se a tontería de que pasara nun cumpleanos, creo que nun cumpleanos meu, de que era xusto ano de Eurovisión, de Rosa, esta de Rosa de España, e fixemos aquela Eurovision Celebration en versión muiñeira, pero no cumpleanos, e acordámonos desa cousa, e de aí saliron unhas cantareiras que contaban a súa historia,
e que esa historia foi medrando ao ir facendo actuacións. O primeiro día duraron 15 minutos e dali a un mes, cando levaban 5 actuacións, duraba hora e media, o sea, pero no escenario. Quer dizer, todo se foi creando diante do público. Despois, por suposto, que tes que tocar de todo. Quer dizer, hai crítica social e hai paus primeiro rirnos de nós. Claro, creo que é a base da comedia. Rirte primeiro de ti mismo e das túas cousas e do que ti fagas. O que dicían que poder rirse de todo. Que fai grande a Berlanga, que en certo modo fai satira social, pero tamén quere os seus personaxes, non está criticándoos desde unha distancia fría. Eu creo que ninguén, é que como decir, avergonzame de Torrente. Eu creo que non, é que é así, tes que rirte de ti primeiro. Pode ser un heroe ou un antiheroe Torrente, por exemplo, pero seguramente na realidade hai xente peor que el, quer dizer, ao mellor non chegan a ter e a poder fazer o que fai el, pero igual que nós, quer dizer, eu creo que se funciona algo e se funcionan os personaxes, se funciona a historia, é porque é de verdade, quer dizer, porque é real, porque pasa, porque a xente ten na súa cabeza eses referentes. Pode dicir, que exagerados sodes dous homes vestidos de mulleres. Non. Pois son dúas mulleres, hai moitas mulleres que parecen homes, que foron homes, que tuveron que levar, que traballar en curros de homes, que non sei que, e dúas mulleres que contan que son unhas cotillas. Non, pero iso existe. Todo Dios ten unha nucha que coñece. E eu creo que o éxito, a maior parte do éxito está neso. En facer personaxes que teñan referentes reais. Tens que levar ao extremo, cara a un lado, cara a outro. Xa que falabas de que a maioría do teu espectáculo creouse no escenario ao principio, a que parte lle das máis valor ao guión previo ou á improvisación en escena? Eu doi moitísimo máis valor e creo que ten, no noso caso, a improvisación, ao que iba saindo. Non había un guión previo, é dicir, ao principio non houve un guión cando levábamos, non sei, 2 meses en lugar porque había que entregalos. Pero todo o que pasou antes nunca houve un guión, e despois había un guión, pero esa improvisación, en vez de ser un 80, era un 40, un 50, quer dizer, tamén eu creo que un punto ao noso favor era eso. Pero había un ensaio, un entrenamento, ou era totalmente improvisado diante do público? Ao empezar era totalmente improvisado, quer dizer, foi medrando a historia e é como vai deixando o pouso, quer dizer, o que che digo, se tes que estar 1 hora e media, cando na seguinte vez tes que estar 1 hora e media, pois hai cousas de antes que se quedan. Pero foi realmente algo que naceu encima do escenario todo, mucha, todas as historias, non todas as historias que coñecemos agora, pero todas as historias dun primeiro momento de Carmucha, de Irmán, do cura, de non sei que, a base de Ardebullo e de Mucha Nucha, naceu diante do público así, sin ensaio. Nos coñecemos en público un tipo de humor que nos dá Xosé Antonio Touriñán, pero ti cultivas algún outro tipo de humor cos teus amigos ou en ámbitos máis privados? Eres diferente na tua vida privada a como eres na televisión? Na comedia? Sí. Eu creo que sí, en parte bastante importante. Supoño que como todos os cómicos ou como traballando en televisión, pois hai uns límites, e máis nunha televisión pública, hai uns límites que ás veces podes saltar e que nós temos saltado de certa maneira con Mucha Nucha porque son dúas señoras que a unha se lle escapa e a outra pois corrixe, pero despois eu, por exemplo, na miña vida privada ou nos directos, quero dicir, nun teatro, nun pub, nun tal, non ten nada que ver ou ten menos que ver o que facemos en tele co que se pode escoitar nun bar hasta da boca de Mucha Nucha ou de outros personaxes que fago. Sabes, non hai límites, aí non hai... E eu creo que buscas eso, quer dizer, buscas saber hasta onde chegas co humor, quer dizer, a mí o humor negro, esas cousas de ser malo, violento e chistes onde ainda non se poden facer chistes, a min é o que máis gracia me fai, o que pasa que iso en televisión non o podes facer. Por exemplo, ti fai sobre todo humor de costumes, pero non te gustaría en algún momento tocar a comedia negra ou de carácter máis político en algún ámbito? Eu creo que a tocamos, quero dicir, non hai que quedarse solo ca forma, senón hai que escoitar co fondo, non? Digo, polo menos no que máis fago. Si é máis de costume, si son personaxes máis tal, eu digo, no que máis percorrido tivemos foi con
con estas dúas, perdonade que siga insistindo neso, Mucha Noche. Mucha Noche fixeron moito humor político de cousas que non se podían facer ou que a outra xente non lle deixaron facer en Televisión de Galicia. E o que che digo, podes facelo moito máis fora, sabes, nun escenario dun teatro, dun pub, onde non hai alguén que te estea mirando que lle pode molestar e te quite da parrilla da canle, non? Se hai alguén que lle moleste, marcha e punto. Estando nun negocio como a televisión, onde un día estás na gloria e ao seguinte todos esquecen de ti, vives con medo de que algún día todo isto se acabe e teñas que empezar de cero? E si, é unha pregunta fatalista de todo. No, eu, por exemplo, son moi pesimista nesa historia, non? Levo moito tempo agobiado por eso. Eu creo que nunca vas a empezar de cero, quero dicir, ou te equivocas moito, ou creo que nunca vas a empezar de cero. Hai moitas cousas que xa sabes e eu, donde peor o pasei traballando neste oficio, houve cousas que eu pasei moi mal facendo e é onde máis aprendín, e iso non se me vai olvidar. Eso xa o sei, ainda que teña que volver a empezar de cero, ou creo que tamén, xa non é empezar de cero, porque para min empezar de cero ou empezar con cousas novas é algo que busco, sí que busco, quero dicir. Si vale cómico non sei que, pero mañán chámame para facer unha curta, chámame para facer cine, encantado da vida, para unha webserie, para o que queirades, é que ese rollo de que é empezar de cero. Empezar de cero o único que pode ser é a primeira vez, sabes? Sempre, eses pousos quedan, fagades o que fagades, todo o que estades facendo xa non é empezar de cero, para min. Ese punto de agobio, de se se acaba, non sei que, da pasta ao final, porque é un rollo de oficio, de traballo, de diñeiro e de pasta de vivir. Creo que ainda que na tele poida haber temporadas que vai ben, que vai mal ou que vai peor, a verdade é que sempre fui un tipo que non quedou sentado, que non espera que o chame, senón que el busca que facer. O ano pasado, por exemplo, realizaches no Festival Carballo Interplay un show bastante ácido, ao meu parecer, que non ten nada que ver co que faz en televisión. Non tes ganas de seguir facendo shows dese estilo? Sí, é o que che digo, sí, os fago, quero dicir, hai outro personaxe que non saiu en tele nunca, que é Manolo Lojo, e é un tipo, bueno, xente que o viu, creo que ten puntos de costumismo de tele, de o que digo eu, de o referente estético e de comedia, de cando ves ao tipo no escenario e diste, joder, eu teño un primo, un tío que é así parecido, tal, non sei que, pero que conta é algo que na televisión non se podría contar. Non está inspirado Manolo Lojo en Enrique Lojo, o mellor amigo de José de Porriño, non? Pois non coñecía, pero igual poden ser familia. Seguramente o mellor amigo de José de Porriño, Enrique Lojo, pois é un pouco máis urbanita que Manolo Lojo. Pois igual podría ser tío del, tranquilamente, un trío destes de... Cando Enrique atope a súa aldea, iso que todos tedes os da cidade de vou de fin de semana á miña aldea, pois o mellor Manolo Lojo é un tipo que pode ser tío destes dous, de Óscar e de... Eu vexo aí spin-off Lojo Brothers. Si, eso non hai problema, eso cando que irades, xa vos digo que... Hai xente que traballa na comedia que persoalmente di que ao volver ao traballo está tan farta das risas, dos chistes, que ao chegar a casa ten a necesidade de desconectar e pensar noutro tipo de cousas. Ti consideraste unha desas persoas ou segues coa coña? Totalmente, se preguntas á miña familia, pois xa xo confirma, porque eses comentarios de jova, que bien te lo tienes que pasar en casa con tu marido, que fan a miña muller e tal, pois, díala así, bueno, me oíme. Si, a verdad que na casa, hasta é o que vos dicía ao principio, é un rollo de, como xa eres cómico, ainda se nota moito máis, non? De tipo serio, de que che pasa, joder, estás agobiado, estás aburrido. Si me pasa. Levas case toda a túa carreira traballando codo a codo con Marcos Pereiro, e que te aporta ti traballar en parella fronte ao que te aporta traballar só? Pois eu divírtome moito máis facendo en parella. Gústame facelo só, paso moi ben e tal, pero encántame ese punto de ter un cómplice, de o primeiro que quero facer rir é o que teño ao lado, eso encántame de ver a cara de, ostra, por onde ven este tipo, e é a parella perfecta por eso, porque vamos tantos anos xuntos, porque eu teño metido en 1000 berenjenales e el sempre sabe sair, sabe que se un vai para lá, o outro ten que ir a canda el.
A verdade é que ese xogo de divertido, que falamos de improvisación desde un primeiro momento, porque eran todo sorpresas realmente, agora hai menos soco para eso, pero a tele o que fai é que ese xogo se convirta en máis mecánico, non? En máis industrial, poñamos, é como unha fábrica, non? E chegado o punto tamén de agobiado de tanto tempo na pantalla, non sei que, como parexa, como as cantareiras, como non sei que, eu se non facía esas cousas, quero dicir, houve momentos que se foron perdendo eses puntos de no, vamos ao texto, facemos o texto e pim pim pim, e acababas co personaxe, quero dicir, eses xogos de nos divertirnos son o corazón dos personaxes. Con este boom que hai agora da ficción televisiva, ti afecta che seguidor así de algunha serie estranxeira ou nacional? Eu a mí non me afecta nada porque tampouco me chaman para currar, quero dicir, chamaronme en algún tempo para facer episódicos en A Vida por Diante e todo eso, foi como o segundo boom, non? Houve aquelo Mareas Vivas platos de inicio en Galicia, polo menos. E despois aquí houve Voz sempre traballou moi ben e agora é verdad que é o que diste un boom grande e sobre todo en Galicia, porque aquí probouse fai un ano ou así o tema de todo o mundo vai facer series de comedia e leváronse varios paus, varias produtoras e arrancaron con Serra Moura, con Pazo, con rollo máis dramático, costumbrista, tal, non sei que, e está funcionando moi ben. En Galicia, digo, a mí non me afecta a nivel profesional para nada e a nivel personal eu teño pouco tempo para todo, quero dicir, agora, por exemplo, acabo de ver Fargo e episodios esta de tal, de Matt LeBlanc. De Matt LeBlanc, que son cosas totalmente distintas. Flipei con Fargo, que me molou, bueno, moloume moito, foi-me molando menos, pero son así un pouco do que cae nas miñas más. Hai xente que está moi palmada con Juego de Tronos e esas cousas, pero a mí non te creas que é o que máis me mola, non? Recentemente tiveches a túa primeira incursión no cine co filme Os Fenómenos, de Alfonso Zarauza. Poderías contarnos como chegou a ti este papel de Curtis? Viches con anterioridade algo da obra deste director? Vin a noite que deixou de chover, que é a peli que ten anterior. Curtas non, a verdade que non as vin. Pero a verdade que foi maravilloso, quero dicir, fixemos, eu non sabería dicir, pero un ano e medio ou 2 anos antes de gravar a peli, eu coñecía a Alfonso das festas de Eravisto, de final de temporada das festas de Eravisto, máis que saludar, que non nos coñecíamos de nada, e eu acababa de facer os Mestre Mateo, os premios con Fandiño e con Belén e con Ourense, e esa cousa de, canto me molaría facer cine. Xusto ao acabar os premios, non sei por qué, estaría ali tosar e as cousas de, molaríame facer cine, o que falábamos antes de, molaríame facer unha webserie, molaríame facer un monólogo, xusto o momento, e eu creo que non tardou unha semana en recibir unha chamada dun tipo que non coñezo, que di, son Alfonso Zarauza, Mundire, e vou facer unha peli, e teño un personaxe que escribín para ti, sabes, non ven facer unha prova nin nada, non, teño un personaxe que escribín para ti, eu decía, eu teño superpoderes ou algo, porque, sabes, pásame esas cousas moitas veces de, gustaríame facer isto e despois pasan. Teño moita sorte neso. Na película interpretas a un home que a mí me pareceu moi riquiño porque se namora de forma non correspondida da personaxe de Lola Dueñas. É un personaxe que contrasta bastante cos roles que faz en televisión. Foi difícil para ti este cambio de rexistro? Foi difícil porque eu mo quixen plantear difícil, supoño. Preocupábame moito non pasarme en cine, non? Porque en cine é todo moito máis grande, cada cousa que faz multiplícase por 100, e eu tiña unha obsesión, decía a Alfonso, non me deixes que me pase, se ves que é unha toma tal, xa sei que vamos moi apretados, pero a verdade é sempre, está perfecto, eu non sabía se era porque hai pouco tempo para a produción, ou se estaba perfecto, ou se estaba ben, quero dicir, despois, vin o resultado e a verdade é que, digo, gustoume, non me sentín mal polo que fixen, sabes, difícil nese punto, a dificultade que ti te pos porque non coñeces o medio, sabes? Eu en tele, pois levas o que digo, a experiencia, sabes, 4 cousas e 4 puntos que se, mira, se vou por aquí, isto vai facer rir, ou isto vai quedar ben, ou isto vai tal.
pero en cine eu non sabía, quer decir, nunca traballara así. E foi unha experiencia maravillosa e estarei encantado de repetir cando fuera, porque pasan moito aos cómicos, téñenos aí, quer decir, os cómicos son cómicos e parecen que non son actores de verdade, non? E mola que ás veces che permitan e che regalen personaxes como a Curtis para que a xente vexa que pero sabe facer outras cousas tamén. Falando un pouco de televisión, xa para ir rematando, crees que se a público masivo se oferta algo diferente, radicalmente diferente, novedoso, crees que en principio aceptaría un cambio diferente no humor na televisión autonómica, ou crees que estamos tan acostumados xa ao que temos que sería un fracaso calquera cousa nova? Como verías ti un cambio de rexistro? Eu creo que non, o que pasa que é o que teñen as teles, que lles gusta moi pouco arriscar. Eu creo que non, porque todo o que veo supónse que non sei se novo, ao mellor ese punto de personaxes costumbristas en Televisión de Galicia é unha maneira máis fácil de entrar para despois poder facer outro tipo de historias extrañas que un grupo de xente chegue cun plantexamento totalmente, poñamos Muchachada Nui, quero dicir, son uns tipos que conseguiron polo que facían en internet, seguro primeiro, e despois nun canal que era Paramount, que é un canal, non digo de comedia, pero residual a nivel de audiencia, que aínda que Muchachada Nui segue sendo a nivel de audiencia non é un produto rentable para publicidade nunca, nin ninguna cosa que fixo, é moi específico, pero si toca outra xente que non vía a Televisión de Galicia. Claro. Que alguén se atreva da dirección de unha canle a darlle oportunidade a uns chavales novos que queren probar non sei que, si se llo regalas. Si por 4 pesos, si por non sei que eu vexa factible de que poidan apostar por eles. Por eso, non o creo. Non o creo, quero dicir, se ti tes 1 millón de visitas en internet e, cuidado, que están facendo estes chavales, tal. Ainda que despois non sexa o teu público, quero dicir, porque o público, hoxendía, o público, bueno, está tornando cara aí, a cada un ve a hora que quere, o que quere, e o medio é internet, é o ordenador, non é a televisión, quero dicir, iremos a eso. Iremos a, bueno, pois quero ver Serra Moura ás 4 da tarde agora. E por contidos, e por xente, eu creo que se non é o momento, será o momento de que todos os proxectos teñan cabida, porque igual que eu pos en YouTube e ti o que falamos de ti tes tantas visitas, pois será unha cuestión deso. Nada máis, agora mesmo, para unha directiva de televisión. Ánimo, Como despedida, hai algún soño que te quede por cumprir? Algún proxecto que lle tiveras ganas e que por algunha razón aínda non se levara a cabo? Molaríame xogar no Deportivo. É algo que soño agora, non... Sabes, eso de vou soñar a ver se... vou non pedir a ver se... non creo que sea realidade. Casi todos se me cumpliron. Eu creo que casi todos, na miña vida se me cumpliu casi todo o que desexei facer. Unha meta, non sei, agora mesmo teño que plantexarme cal. Non sei, igual quero facer unha webserie, o que pasa que é difícil, non o sei. Si, pois molaríame seguir facendo cine. Vou facer teatro, que non levaba sin facer teatro desde o teatro amateur do instituto, e vou facer teatro agora despois do verán. Javier Veiga, unha peza del, chamoume para... Mira, unha peza que fixe en español, vamos facer unha traducción ao galego e facémola, veña, pois adiante, joder, e estupendo. Pero gustaríame seguir traballando desto moito tempo. E supoño que cada cousa é maravillosa, o cine é maravilloso, a tele ten cousas maravillosas, e o teatro tamén, e para min o millor sitio de todos son os bares, e contar nos bares e traballar nos bares para min é a miña, onde eu me sinto de verdad contento e disfrutando da miña profesión. E xa para rematar, é cousa que nunca facemos nesta canle, grazas a todos os espectadores que chegaron ata este momento, e grazas a ti por acceder a facer esta entrevista. Gracias a vos pola ansia e polo cariño que lle poñes a todo isto, e espero que un día pois que se vos vexa recompensado a nivel económico, pero moi fuertemente.